1959 a ONU, as Nacións Unidas, aprobaban o texto dos para declarar o día dos dereitos da infancia, o día dos dereitos dos nenos e das nenas. Fixo falta aínda 30 anos, foi en 1989, 30 anos despois, tamén un 20 de novembro que se aprobou a Convención dos Dereitos dos Nenos e das Nenas. Se declarou este día como Día da Infancia. Isto é moi importante porque, primeiro, ven a recoñecer que a infancia ten dereitos, algo que antes non estaba recoñecido e que ainda en día, a día de hoxe, é preciso reivindicar día a día, sino o que está pasando, por exemplo, ahora mismo en Gaza, donde se siguen bombardeando hospitais e colexios donde hai nenos e nenas sin ter en conta a súa precariedade e a súa indefensión, e que calquer dereito da infancia, calquer outro, sempre é necesario reivindicalo. Non se debe deixar de loitar por un dereito. Así que hoxe toca o dereito dos nenos e das nenas, e os vosos compañeros, as vosas compañeras van a ler esta declaración. Para a miña parte nada máis, e veña, moitas gracias. Hoxe, 20 de novembro, celebramos o Día Internacional dos Dereitos da Infancia. Tal día como hoxe, en 1989, acordouse o texto final da Convención sobre os Dereitos dos Nenos. E conmemoramos este día para lembrar e exixir que se cumplan os nosos dereitos, sen esquecer que tamén debemos facer os nosos deberes para poder vivir nun mundo mellor e igualitario. Confirmamos que segue habendo moitos problemas que nos afectan e preocupan, referentes á educación, o acoso escolar ou o bullying, a pobreza infantil, os nenos e nenas refuxadas, a igualdade e o noso benestar e saúde. Por iso, pedimos que se teñan en conta as nosas necesidades e que nos axuden o noso crecemento persoal con programas e accións que favorezan o noso desenvolvemento integral, con atención especial a quen é máis vulnerable. E así como reivindicamos que se cumpran os nosos dereitos, tamén queremos alzar as nosas voces por aqueles e aquelas que non poden facelo. Por desgraza, aínda hoxe hai moitos nenos e nenas que non poden ser nenos e nenas, xa que non poden xogar con amigos, non van á escola, non teñen acceso a unha asistencia sanitaria adecuada, non reciben unha alimentación axeitada, tampouco poden expresar a súa opinión e nin tan sequera dispoñen dun fogar ou nacionalidade. Non podemos esquecer o que está a pasar nos países en conflito, en guerra, como Palestina e Israel, Ucraína, Somalia ou Afganistán, entre outros. Guerras que fan maiores en as que as nenas e nenos son víctimas inocentes destes conflitos armados. Nenas e nenos en futuro ou peor, nenos e nenas que morren sen sentido. Por todo isto pedimos aos gobernos que garantan os dereitos de todos os nenos, nenas e adolescentes no mundo. Nos non entendemos de política, pero si os movemos xestos de boa voluntade, de igualdade e de comprensión. Somos adultos os que nos deben ensinar e educar en estes valores tan necesarios e importantes para vivir na sociedade. Aínda que toda a vida queda moito por facer, o noso maior desexo é a que os poucos que vayamos vivendo nun mundo mellor, ou polo menos esa é a nosa ilusión. Seguiremos alzando a nosa voz para que se nos escoite a favor dos nosos dereitos. Seguiremos apoiando a liberdade e seguiremos manifestando a nosa repulsa por todas as injustizas que a día ocorren no noso mundo. Nós somos a parte máis vulnerable de toda a sociedade, pero a vez a máis importante, xa que somos o presente e o futuro, e debemos convertirnos en persoas útiles para nós mesmos e para a sociedade. Rematamos recordando aos gobernos que a maior inversión dun país é a que se fai na infancia, que serán os e as cidadáns responsables do futuro. Hoxe, vendo o mundo en que vivimos, pedimos que se nos axude a crecer con todas as garantías, que se nos axude para crecer en igualdade e que se nos oriente para que teñamos unha identidade propia e positiva, que nos permita descubrir o que somos. Persoas iguais e libres e capaces de vivir nun mundo mellor.